Ola, xente daqui e da colá. Escoitades a Bergondo. Estamos na máis 55.fm. E de que falamos hoxe, Carmen? Ola, Félix. Bueno, pois hoxe imos falar dos coidados en Bergondo, máis concretamente do CEPAP, Centro da Promoción da Autonomía Persoal, que temos aquí desde hai moitos anos no noso concello e que non todo o mundo coñece. E para coñecelo ben, temos pois aquí a un noso invitado, Cándido. Ola, bons días. Moi bons días, benvido e moitas gracias de estar aquí connosco. No, gracias a vos. Mas estou encantado que entredes con Cunqueiro, xente daqui e da colá, pois perfectamente. Pois para romper un pouco o xeo, e antes de entrar en materia, imos fazer un test rápido para conocer un pouco mellor a Cándido, o noso invitado. Bueno. Que vos parece? Adiante, pois. Cal é a túa estación favorita do ano, Cándido? O outono. Moi ben. E se foses un personaxe histórico, cal serías? Histórico. Histórico. Bueno, xa dadas as circunstancias, pois entre Cervantes e Valle Inclán, que eran mancos. Bueno, pois O que non eran tan mancos como pensábamos. Perfecto. É algo que che gustaría fazer e que aínda non fixeches, Cándido. Non sei se Sofía Loren me deixaría. E se non Claudia Cardinale, pero unha delas está aí. Está aí. E se non tiveras... digo que sea para cair, pero... Ai, perdoa, que casi te interrumpo. Sí. Si tiveras que escoller un lugar para atoparte contigo mesmo, cal sería e por qué? Pois seguramente o labirinto de Creta, porque así tería máis tempo para buscarme. Bueno. E además, para ir a Grecia sempre hai que inventar algo. Quedándonos un pouco máis cerca, se che digo Bergondo, tú que dis? Se me dis? Bergondo, tú que dis? Que non conocía hasta que cheguei aquí. É un gran descoñecido, Bergondo, sí. Verdad? Parece que sempre hai que sinalar que está entre un sitio e outro. Sí. Pero bueno, é un lugar. Sinceramente non coñezo moito. Non podo decir máis. Bueno, pois agora que xa coñecemos un poquinho máis como eres, pois vamos a entrar un pouco en materia sobre os cuidados e a primeira pregunta pois é obrigada. Que é o CEPAP e un pouco como funciona? A ver se nos aclaras isto. O CEPAP, como ti ben dixeche, é o Centro para a Autonomía Personal. É un centro no que se acollen persoas nas miñas condicións ou peores. Eu teño secuelas de un ictus. Estou inmobilizado do lado esquerdo e o CEPAP pois axúdache a eso, a ter autonomía e basicamente a valerte por ti mesmo. Entón, claro, cando chegas non chegas pensando que podías facer moito máis, como era no meu caso, que cheguei en silla con cinturón de seguridade porque non tiña control de tronco e agora xa camiño con muleta. Pódome vestir e desvestir solo, pódome duchar, etc. Todo eso que te ensinan no CEPAP. O sea, que hai moitas actividades para precisamente encauzar todo este tipo de historias. Hai moita cousa enfocada, digamos, terapéuticamente. Hai sesións de fisio personalizadas, digamos. Cada un ten o seu programa de plazos de aprender a manter o equilibrio ou aprender a camiñar ou estabilidade, a levantarte, sentarte e tal. E exercicios varios, desde bicicleta estática e demais. Eso dentro do CEPAP, pero fora do CEPAP a relación coa veciñanza, como é esa relación coa veciñanza? No meu caso, que levo aí desde o 20, desde novembro do 20, a relación empezou hai pouco co clube de lectura, hai un par de anos ou algo así, cando fixemos a videopoética e todo aquilo. Si, eu hai 2 anos non estuve, empecé o ano pasado. E, bueno, iso ano pasado foi entrar así un pouquiño e este ano, pois, moitiño máis. Ese todo o contacto que teño coa veciñanza, encantadora, por certo.
o meu contacto realmente co CEPAP, vou non contar tamén, ainda que Sí, interesante que nos contesti, pero o gran descobrimento foi tamén a posibilidade que nos deu o Concello de ir a facer unhas actividades convosco, eran de mindfulness, non estabas ti, pero Non estaba estaba. Poli, bon, había outra xente. Non fun porque eu vou sobrado sempre. Se me enche máis a cabeza, non me infalnes, non. Xa ten moi fullness. Eso. Pero, e foi o gran contacto e o gran descubrimento para min, porque estar nun concello como este, que eu son de aquí de toda a vida, sabía que había ese centro aí, pero nunca tuvera contacto directo, era algo como que estaba aí, non? Entonces, pois, descubrir que había aí unha xente con unhas historias, bueno, pois, cada un con seus historias e con esa historia, esa necesidade de superación, pero física, xa non é solo tal, pois foi un descubrimento. Por eso, pois, despois, cando me dixeron que había o club de lectura, que viñades vos tamén, dixen, bueno, pois isto de alguna maneira, pois hai que contalo tamén. Pois eu, Félix, a miña valoración é un pouco curta, porque xa se digo levo 4 anos, e non, hasta que pasou isto do clube, non relación ninguna. Ora, sei que o centro leva 16 ou 17 anos, eu non podo dicir que relación había coa veciñanza hasta ahora, pero me parece que non moita. Que non, O sea que hasta que empezaches aquí co club de lectura e todo isto, tú te ceñías ao interior do CEPAP nada máis? Sí. Porque aí podedes salir afora cando queirades tamén, non? Tendes, vos podedes mover por fora do centro. Sí, pero... acompañados ou solos. Claro, pero para iso hai que organizar unha saída coa furgoneta, todo hai que... E tú, esas salidas, tú non as... Algúnha vez fun asada, sí. O sea, bueno, como falamos de Bergondo, non sei se xa de Bergondo tamén. Bueno, xa de Bergondo, Bergondo é un concello atípico, porque como está tan espallado, digamos que ten como unha cara hacia Sada e outra cara hacia Betanzos. Entonces hai parte dos veciños que facemos a vida en Sada, os que vivimos da Nacional Sexta Palá, e parte dos veciños que a fan cara a Betanzos. Entonces somos así un pouquiño esa historia. Queríamos te facer tamén unha pregunta sobre Bergondo, si para ti o considerabas un concello accesible ou non, pero, bueno, xa vexo que non saídes moito por Bergondo, nin... E así os concellos que tedes... Eu en Sada estuve moi cómodo, non? Sí, o sea, en canto a accesibilidade, movimento... Pero de Bergondo non tes, claro, coñeces menos. Moito menos. Coñeces menos. Mira, e que outro tipo de actividades facedes? Pues, está toda a parte terapéutica dentro do centro. Hai outro tipo de actividades máis de tipo cultural ou de tipo para relación ou... Cafetería, ese é o tipo. Ai, a cafetería. Bueno, aí debe ser un centro que se mueve, non? Sí. Aí as cervexas van por caixas. Ai, bueno. Eso é bo para facer tamén. Se hai cervexa, supoño que tamén hai conversa, non? Sí, se me deixan. Si te deixan. Eso tamén é bo para facer gimnasia de brazo, de levantamiento de pesas. Sí. Bueno, e os teus planes de futuro, cales son, Cándido? Vivir. Eu xa non tenho máis planes de futuro. Vivir. Claro. A mí, cando pasou isto, esa persona desapareceu xa. Esa persona é outra, xa non son eu. Ou xa non sigo sendo eu, agora son outro, coas miñas eivas, e aquí o que me queda hasta os 90, ou os 90 e tantos. Bueno, xa é un plan de futuro. Sí, pero... Eu quería dicir vivir, pero sei que vivir para ti non é só respirar. Contame un pouquiño máis. Decía o moralista francés, unha cosa é vivir e outra cosa é durar, que son cousas ben distintas. Pero eu mentres teña os meus libros para ler e teña un bolígrafo que está por aquí para escribir, xa vou sobrado. E mentres poda ver as miñas películas favoritas de cine negro dos anos 40, é perfecto. Mira, quería facer... Xa teña a vida encarrilada, non? Perfecto. Pareceme un plan de vida perfecto e eu súmome. O sea, que se hai máis club de lectura, xa sabes, vámonos a topar. Contarei contigo. Quería preguntarche algo que me interesa a mí particularmente e é a mirada dos outros. Como percibes ti a mirada dos que estamos do outro lado, dos que non temos problema de mobilidade, dos que non andamos nunha cadeira de rodas e tal? Ti que chegaste a esta posición agora e que ao mellor antes tampouco percibías, como a percibes agora? Erros? Pois esa foi unha pregunta que estuve mirando ben porque ten a seu aquel. A ver, eu miro vos ben.
pero máis que nada miro ben porque eu teño vos ollos. Quero dicir, a mí me importa pouco o que pensedes de min ou o que deixedes de pensar. Además, son o suficientemente inteligente para que se alguén me di que me quere axudar, non me vou cabrar e dicir, non, a mí deixame que eu son, non. Por suposto que se me vas a axudar, moitas gracias. E axúdame a aparcar ou a moverme. Eu non teño problema coas miradas dos outros. En principio, non. No, digo, sobre todo, porque si notas cambios na actitude, incluso de xente coñecida, hacia ti, ahora que vas nunha cadeira de rodas. Digo xo porque eu cando meu pai... Non especialmente. Claro, meu pai anduvo en cadeira de rodas e eu dábame conta que cando íbamos por un paseo marítimo e atopaba pois alguén, falaban comigo, pero meu pai, que tiña toda a súa cabeza, non tiña ningún outro tipo de problemas máis que ir en cadeira de rodas, pois ao mellor non se dirixían a eu. Non sei se era pola posición, pois eu che pregunto da mirada, porque eu dime conta que a miña propia maneira de dirixirme a xente ao mellor tiña que cambiar. Pois ahora que o dixi, nalgúna ocasión moi poucas, sí que estou indo pola calle coa muller e de repente para alguén e fala con ela e depois cando marcha dime, eu que non sei por que non che preguntan a ti que tal estás, por que me preguntan a min. O sea que ti tamén non notaxe. Sí, claro. Pois que non notou foi miña muller. Ti non, fíxate, que curioso. Bueno, Cándido, antes de despedirnos, facemos unha pregunta dificilísima aos nosos invitados da máis 55.fm. Si non poderas volver a túa casa, cual sería o obxecto que collerías se non poderas para levar sempre contigo, para telo sempre contigo? Bueno, a ver. Telo aí, non? Sí. É unha minucia. Para empezar, un bolígrafo, iso sempre. Ah. Ou ese é o mellor, un Montblanc ou que sea. E esta figurinha que ven comigo desde que eu non tiña nin 10 anos. Isto é un peón dun xogo de xadrez. Salían nos chicles cando eu era pequeno. Un peón do xogo de... Xadrez. De xadrez, vale, xa. E era toda unha colección, había blancos e vermellos en lugar de negros. E eran así un pouco enanoides, pasados. E por qué? Por que un peón e por que algo... Porque é o único que logrei conservar. O único que lograche conservar de cando eras... Entón queda sempre así, teño ali no medio dos meus libros nas estanterías. E como está contigo desde sempre, é o que levarías. É unha cuestión sentimental, sí, basicamente. Vouche facer unha pregunta. E hai pouco meu sobrinho rompeu a punta da lanza. Vaya, porque además é un guerreiro, claro. Claro, un peón. É un peón, un guerreiro. Gusta o ajedrez, entonces? Non moito. Eu sou máis de damas, como decía Poe. O ajedrez é un xogo intelectual que é unha estupidez. Bueno. Hai que xogo é para divertirse. Sí, bueno, eu digo por levar o... Eu pensei que o levabas como... É unha cuestión estética. Ah, vale. Me gustaban de pequeno mirar todos aí montadiños, os blancos, os vermellos, ao final cos anos todo se foi á mierda, non? Ao mellor resulta que o que queres levar contigo é ese xardín da infancia que din que temos todos e que levamos con nós. Seguramente será eso. Bueno, e antes de acabar, pois gustaríame que nos dixeras que lle poderías dicir pois á xente que chega ao CEPAP e ás súas familias? Pois a xente e as familias tamén que o collan con moito ánimo e que se empeñen, que de verdad que van a aprender a facer un montón de cousas. Que eu non digo que este brazo vai a funcionar, pero que vas a poder facer moitas máis cousas das que pensas, seguro. E as familias que estén tranquilas porque ali os profesionais funcionan moi ben e van a estar moi ben atendidos os usuarios. O sea que a túa experiencia é positiva. Si, a mí se me dá outro ictus, quero volver para aquí. Esperemos que non, nin a ti, nin a ninguén. Bueno, pois quero che dar as gracias, Cándido. No, gracias a ti por invitarme, ou a vos, vamos. A todos, que foi a idea, o feito de conocerte, pois tamén nos abriu camiño e, bueno, pois eso, o agradecemento infinito por ter vido hasta aquí. E a vos, xente de aquí a colá, pois tamén moitas gracias por estar aí connosco e estade atentos á canle de YouTube do Concello porque haberá pois máis historias e máis cousas que contar. Moitas gracias a todos e moitas gracias, Cándido. Gracias a vos.
Gracias, moitas gracias.